A Deputación de Ourense vén de reforzar a seguridade dos peóns e peregrinos que transitan polo núcleo de Reboredo e o polígono industrial de San Cibrao das Viñas, coa instalación de novos semáforos a posta en marcha de sinais dinámicos e o repintado da sinalización horizontal. Hoxe presentamos unha obra cun presupuesto de 65.000 euros dunha dotación semafórica ao núcleo de Reboredo, no cal queremos destacar, sobre todo, a mellora da seguridade vial e tamén un feito importante, que é un conxunto semafórico adaptado tamén para os invidentes mediante un sistema Bluetooth, o cal eles poderán conseguir un mando para poder activar o semáforo en verde, poñéndose en contacto coa Organización Nacional de Cegos de España. Vai mellorar a mobilidade aquí nesta zona tan poblada como é o núcleo de Reboredo. Isto vai dar seguridade aos peatóns, seguridade aos vehículos. Bueno, é algo que desde o Concello, pois, o agradecemos ao presidente provincial.